A Vía Verde do Salnés xa está en marcha grazas ao acordo acadado entre os concellos de Vilagacía, Portas e Caldas coa Deputación de Pontevedra. Nun primeiro momento, o proxecto estaría formado por unha terceira parte, incluindo a Xunta de Galicia, pero o ente autonómico non formalizou a súa participación. A conselleira de Medio Ambiente desprazouse a Portas para ter unha nova reunión cos concellos e establecer un novo acordo, xa que, segundo Ángeles Vázquez, o convenio firmado entre os tres gobernos locais e a Deputación rompe unilateralmente a obriga da Xunta. Oxe, de novo, ímonos a sentar, primeiro para decir que sigue habendo un compromiso firme por parte da Xunta de Galicia, que seguimos tendo reservados os preto de 170.000 euros que comprometera eu na última xuntanza que tiveramos aquí, e agora o que si hai que valorar e como facelo técnicamente, dicir, agora xa non hai un convenio entre tres bandas, agora xa non hai un proxecto para desarrollar entre tres, sino que ten que ser un novo proxecto para desarrollar entre a Xunta de Galicia e os concellos. Dende o Concello de Caldas e Vila García discreparon coa conselleira nos motivos polos cales o acordo inclui finalmente a dúas partes. E en calquer caso tampouco eran 176.000 euros, sino que eran 200.000 euros, non? Por lo tanto, vamos a ver si ao largo desta mañán limamos estas asperezas, pero é que a cousa ten máis historia e máis recorrido do que a conselleira nos acaba de indicar. Como ben dixo o alcalde de Caldas, realmente que asinou o convenio coa Diputación, cos concellos, porque o silencio da conselleira durante meses foi eso, foi silencio, non houve ninguna chamada, nin siquiera nos devolvían as chamadas, foi así a realidade. Pola súa banda, o alcalde de Portas desexou que a reunión fose fructífera, xa que o asunto é interesante para todos os veciños ao marxe dos partidos políticos. Esperemos de que hoxe a reunión sea fructífera e que salga adiante a Vía Verde, que é o interesante para os veciños e que nos interesa para todos os concellos, libre de disputas, que si un fixo, outro non fixo, nada máis. Polo de agora, ningunha das partes fixe un balance sobre a reunión.